Son Paula e volvemos un día máis coa sección Non se estresen. Hoxe é un programa especial, como podedes ver, no que imos a falar do Día do Orgullo LGTBIQ. Paula, que estás hostia matando? Bueno, retomamos el estado da cuestión. Para comenzar con este vídeo, imos a dicirvos que significan as letras que conforman as siglas LGTBIQ. Bueno, ahora para dicirlas vai me contar un cabo a miña irmá Paula. Hola de nuevo. Ben, comezamos. L de lesbiana. G de gay. T de transexual. B de bisexual. I de intersexual. Q de queer. Non vos preocupedes coas siglas que non, coas letras que non entendades, porque xa faremos vídeos máis adiante explicándoas, vale? Gracias, Paula. De nada. Ahora vou vos explicar como se xurdiu o Día do Orgullo LGTBIQ. ¡Dios, me ha salido! ¡Lo he dicho entero! ¡Sí! Ahora xa poñéndome máis serio. Na década dos 50 e 60, nos Estados Unidos, había unha sociedade super homófoba, que incluso estaba apoiada polo goberno central. Non obstante, seguía vendo personas gays, lesbianas, homosexuales, trans e queer, cosas raras que tiene la vida, ¿no? Que se reunían en bares, como Stonewall Inn, en Nueva York. En 1969, hubo unha redada policial, como tantas outras, a causa da gran represión que había sobre estes colectivos marxinados naquela época, na que hubo unha serie de disturbios que se descontrolaron grandísimamente e que duraron un montón de días. E, ao final, deuse reprimido a verdadeira protesta, a pesar de que se saliu á calle polas noites, incluso todo día había disturbios nas calles, gracias ás persoas que se atrincheraron dentro do puente propio Stonewall Inn, que puxeron un mensaje na porta que poñía: por favor, las personas homosexuales de Nueva York le pedimos que no hagan violencia. Así máis ou menos, para que nos entendamos. A partir de aí, cada 28 de xuño, desde o ano siguiente, desde 1970, comezou a celebrar o Día do Orgullo. De feito, as dúas primeiras cidades que celebraron foron Los Ángeles e Nueva York. Esperamos que vos gustase este vídeo. Si tedes alguna pregunta, comentade. Si vos molou, dadelle like e suscribidevos, por favor.